Entendo perfeitamente o que você está pensando agora. Todos nós ouvimos como a ciencia resolve misterios, como cada década traz novas descobertas revolucionarias, como estamos cada vez máis perto de compreender o universo. Na maioría dos casos, iso é verdade. Mas e se eu te dixese que existe un lado escuro da física moderna? Un lado sobre o cual raramente se fala en documentarios populares ou en artigos de divulgación científica. E se eu te dixese que os maiores físicos do mundo están batendo a cabeza contra as mesmas paredes a 100 anos? Que as teorías que nos ensina unha escola como verdades absolutas teñen buracos tan grandes que poderían engolir galaxias inteiras? Antes de rexeitar esta idea como exaxero sensacionalista, deme apenas algúns minutos. As evidencias científicas que vou a presentar son verdadeiramente perturbadoras. No ano de 1926, o físico Werner Heisenberg formulou o principio da incerteza. Este principio establecía que nunca podemos coñecer simultáneamente a posición exacta e a velocidade exacta de unha partícula. Einstein detestaba esta idea. Ele pasou os últimos 30 anos de súa vida tentando probar que a mecánica cuántica estaba incompleta. Ele acreditaba firmemente que debería haber variáveis ocultas, algo máis profundo que restauraría a orden e a previsibilidade ao universo. A ele pertence a famosa frase sobre como o universo non funciona ao acaso. No entanto, parece que esa convicción estaba errada de unha maneira que tería socado até mesmo a Einstein. Mas aquí está o que raramente te contan. Einstein morreu en 1955 sen resolver este enigma. E sabe de unha coisa? Nós tamén non resolvemos. Pasáronse 70 anos desde súa morte e a física moderna continúa dividida. Metade dos físicos acredita en unha interpretación da mecánica cuántica, a outra metade acredita en algo completamente diferente. Non estamos falando de detalles técnicos menores. Estamos falando de discordancias fundamentais sobre a propia natureza da realidade. Agora imagine algo aínda máis perturbador. Tudo que você ve ao seu redor representa apenas 5% do universo. Todas as estrelas no céu, todos os planetas, todas as galaxias, todo o gas e poeira cósmica. Apenas 5%. O resto? Nós simplesmente non sabemos o que é. Chamamos de materia escura e enerxía escura porque soa científico. Mas honestamente, poderíamos chamalas de materia do tipo non facemos a menor ideia e enerxía do tipo estamos completamente perdidos. E o máis incrível é que esta non é unha descoberta recente. Coñecemos este problema há quase 100 anos. Você está pronto para descobrir o cuán pouco realmente sabemos? Preparado para entender que a física moderna está fundamentalmente quebrada en pelo menos 5 lugares críticos? Que existen preguntas tan básicas que unha crianza de 10 anos podería facelas, mas que deixan os maiores xenios en resposta. Hoxe vou te mostrar exactamente onde a ciencia parou, onde as ecuaxóns paran de funcionar, onde os experimentos contradicen as teorías, onde os cientistas simplesmente paran e admiten en voz baixa que non saben. As 5 paredes contra as quais a física moderna está batendo son moito máis do que curiosidades académicas. Son fisuras fundamentais en nosa comprensión da realidade. A primeira parede é a materia escura, unha substancia invisível que mantén as galaxias unidas, mas que nunca conseguimos detectar directamente. A segunda é a natureza da consciencia, un fenómeno que desafía todas as tentativas de explicación materialista. A terceira é o paradoxo da información nos buracos negros, un problema tan profundo que fez Stephen Hawking mudar de opinión 3 veces durante súa vida. A cuarta é a gravidade cuántica, a tentativa desesperada de unir dúas teorías que se odeian mutuamente. E a quinta é a flecha do tempo, o misterio de por que o tempo flui apenas en unha dirección cando as leis fundamentais son perfeitamente simétricas. Vamos comezar con algo familiar. Você probablemente xa ouviu falar sobre materia escura. Talvez teña visto algún documentario elegante onde explican que é unha forma exótica de materia que non interaxe con a luz. Parece científico, parece que os físicos saben do que están falando. Mas déixeme te contar o que realmente acontece nos bastidores. Nos últimos 40 anos, cientistas construíron detectores cada vez máis sensíveis, enterrados profundamente sob montañas para protexelos da radiación cósmica. Eles esperan, e non detectan absolutamente nada. No ano de 2020, após décadas de busca, un experimento na Italia anunciou os seus resultados. Este é o detector máis sensível xa construído para materia escura.
Ele usa 3,5 toneladas de xenonio líquido ultrapuro, resfriado a temperaturas próximas do cero absoluto. Está localizado no Laboratorio Nacional de Gran Sasso, sob 1.400 metros de rocha sólida. Custou decenas de millóns de dólares. E o resultado? Nada. Cero detecciones confirmadas de partículas de materia escura. Absolutamente nada. Mas aquí está a parte verdadeiramente extraña. A pesar de nunca termos detectado directamente unha única partícula de materia escura, sabemos que ela existe. Como sabemos? Porque as galaxias simplesmente non deberían existir sen ela. Cuando os astrofísicos calculan a velocidade das estrelas orbitando o centro galáctico, os números non baten. De acordo con a gravidade newtoniana clásica, e até mesmo de acordo con a relatividade xeral, as estrelas nas bordas das galaxias estánse movendo rápido demais. Elas deberían ser arremesadas para o espazo intergaláctico, como crianzas sendo lanzadas de un carrosel girando descontroladamente. Entón, o que está segurando esas estrelas? Debe haber moito máis masa na galaxia do que podemos ver, cerca de 5 veces máis masa do que toda a materia normal. Esta masa invisível é o que chamamos de materia escura. Ela envolve as galaxias em um halo gigante, mantendo tudo junto com sua gravidade. Sem ela, as galáxias se desintegrariam. Sem ela, você não estaria aqui. Sem ela, o universo como o conhecemos simplesmente não poderia existir. Mas então, por que não conseguimos encontrá-la? Por que décadas de experimentos cada vez mais sofisticados não produziram nenhuma evidência direta? Alguns físicos começam a sussurrar uma possibilidade perturbadora. E se não existe matéria escura? E se nossas teorias da gravidade estão simplesmente erradas em escalas galácticas? Esta ideia propõe que a gravidade não funciona exatamente como Einstein pensava quando lidamos com acelerações extremamente pequenas, como as que encontramos nas bordas das galáxias. O problema com esta ideia alternativa é que ela resolve alguns problemas, mas cria outros. Ela explica bem as curvas de rotação das galáxias, mas falha miseravelmente ao tentar explicar o comportamento de aglomerados galácticos. Ela não pode explicar as observações de lentes gravitacionais, e ela certamente não pode explicar as flutuações na radiação cósmica de fundo em microondas. Então voltamos à matéria escura. Mas então voltamos aos detectores vazios. É um ciclo sem fim, um beco sem saída perfeito. Pense nisso por um momento. 85% de toda a matéria no universo é algo que nunca vimos, nunca tocamos, nunca detectamos directamente. Construímos toda a nosa cosmoloxía moderna sobre a suposición de que esta substancia misteriosa existe. É como construir un arrañaseo en unha fundación que você nunca verificou. Pode estar lá. Probablemente está lá. Mas e se non estiver? E se estivermos fundamentalmente errados sobre algo moito básico? Você já parou para pensar que toda a estrutura da cosmologia moderna pode estar apoiada em uma ilusão? Agora vamos para algo ainda mais estranho. Algo que está mais perto de você do que qualquer galáxia distante. Algo que você está experimentando agora mesmo, neste exato momento. Sua consciência. Você está ciente de ler estas palavras. Você está ciente de seus pensamentos. Você tem experiências subjetivas que parecem reais para você. Mas, de acordo com a física moderna, isto não deveria ser possível. Ou, pelo menos, não deveríamos ser capazes de explicar por que é possível. Aqui está o problema fundamental. A física lida com objetos e suas interações. Partículas colidindo, campos oscilando, ondas se propagando. Tudo pode ser descrito matematicamente. Tudo pode ser medido objetivamente. Mas a consciência não é assim. Sua experiência de ver a cor vermelha não é a mesma coisa que o comprimento de onda da luz atingindo sua retina. Sua sensação de dor não é a mesma coisa que sinais elétricos disparando em seus neurônios. Existe algo a mais. Existe a qualidade subjetiva da experiência que os filósofos chamam de qualia. Em 1994, o filósofo David Chalmers formulou o que ele chamou de problema difícil da consciência. Por que existe algo que é como ser você? Porque a actividade elétrica en seu cérebro non acontece apenas no escuro, procesando informações sen que ninguén estexa en casa experimentando tudo iso. Este é un problema genuinamente difícil, e a física non ten absolutamente nenhuma resposta para ele, nen un pouco.
Algúns neurocientistas afirman confiantemente que van resolver este problema. Eles dicen que é apenas unha questão de mapear todas as conexões neuronais, de entender todos os circuitos, de simular o cérebro en un computador poderoso o suficiente. Mas eles están perdendo o ponto. Mesmo se pudésemos simular perfeitamente cada neuronio en seu cerebro, aínda así restaría a pergunta fundamental. Esta simulación sería consciente? Habería alguén en casa experimentando tudo iso? Ou sería apenas procesamento de informações sen nenhuma experiencia interior? Agora aquí está onde as coisas fican realmente extrañas. Algúns físicos comezaron a suspeitar que a consciencia non é un produto da materia, mas sin unha propiedade fundamental do universo. Esta idea é chamada de panpsiquismo. Ela suxere que até mesmo partículas elementares ten algunha forma primitiva de experiencia subxetiva, que a consciencia non emerxe da complexidade, mas está embutida no propio tecido da realidade. Parece loucura? Tal vez, mas considere isto. Roger Penrose gañou o Premio Nobel de Física en 2020. Ele propós xunto co anestesiologista Stuart Hameroff que a consciencia emerxe de procesos cuánticos dentro de estruturas celulares chamadas microtúbulos. Súa teoría suxere que a consciencia está fundamentalmente ligada ao colapso da función de onda cuántica, que cada momento de experiencia consciente é literalmente un evento cuántico acontecendo en seu cerebro. A maioría dos físicos pensa que esta teoría é absurda. Mas Penrose non é un maluco cualquer. Ele é un dos maiores físicos matemáticos vivos. E aquí está o ponto crucial. Non temos nenhuma teoría física que explique a consciencia. Nenhuma. Nen un pouco. Podemos mapear o cerebro. Podemos rastrear sinais neuronais. Podemos até prever comportamentos, mas non podemos explicar por que cualquer un destes procesos físicos é acompañado por experiencia subxetiva. Este é o segundo beco sen saída, e estamos presos nele a pelo menos 100 anos, desde que os físicos comezaron a levar a mecánica cuántica a serio. O que você axa diso? Será que estamos facendo as preguntas certas? Você xa se preguntou que acontece como a información que cae en un buraco negro? Probablemente non. É un daqueles problemas que parecen pertencer exclusivamente ao reino da ficción científica e físicos teóricos con moito tempo libre. Mas na verdade este problema está no corazón de unha das maiores crises da física moderna. É o paradoxo da información dos buracos negros, e ten deixado os físicos máis brillantes do mundo perplexos a 50 anos. Aquí está o problema básico. De acordo con a mecánica cuántica, a información nunca pode ser destruída. Esta é unha lei fundamental, tan sagrada quanto a conservación de enerxía. Se você coñece o estado exacto de un sistema agora, en principio, você pode calcular seu estado en cualquier momento futuro ou pasado. A información é preservada, sempre. Mas de acordo con a relatividade xeral, cando algo cae en un buraco negro, esa información é perdida para sempre. Unha vez que cruza o horizonte de eventos, nada pode escapar. Nen luz, nen materia, nen información. Entón, cual das dúas está errada? A mecánica cuántica ou a relatividade xeral? Estas son as dúas teorías máis ben sucedidas da historia da física. Ambas foron testadas en inúmeros experimentos, ambas facen previsões incrivelmente precisas. E, no entanto, elas se contradicen fundamentalmente cando se trata de buracos negros. Este é un problema serio, moito serio. En 1974, Stephen Hawking descubriu algo sorprendente. Ele mostrou que os buracos negros non son completamente negros. Eles emiten radiación térmica debido a efeitos cuánticos perto do horizonte de eventos. Esta radiación faz con que os buracos negros evaporen lentamente ao longo de trillóns de anos. Eventualmente, un buraco negro vai evaporar completamente e desaparecer. Mas aquí está o problema. A radiación é completamente térmica. Ela non carrega nenhuma información sobre o que caíu no buraco negro. Entón, cando o buraco negro evapora, toda aquela información é perdida, destruída, violando a conservación cuántica de información. Hawking pensou por anos que a información era realmente destruída. Ele chegou a facer unha aposta famosa sobre iso con o físico John Preskill. Mas en 2004, Hawking admitiu que estaba errado. Ele concedeu a aposta, admitindo que a información debe de alguma forma escapar dos buracos negros. Mas como? Ninguén sabe. Hawking mudou de opinión 3 veces sobre este problema durante súa vida. 3 veces.
Iso debería te dizer algo sobre cuán difícil este problema realmente é. Algúns físicos propuseron que a información é codificada en correlacións sutis na radiación. Outros suxeren que ela é preservada en unha estrutura bidimensional na superficie do horizonte de eventos. Unha idea chamada de principio holográfico. Aínda outros pensan que os buracos negros deixan para atrás pequenos remanescentes que contén toda a información. Mas nenhuma destas ideas foi probada. Son todas especulações, palpites educados, esperanzas. E aquí está a parte verdadeiramente perturbadora. Este problema non é apenas sobre buracos negros, é sobre a propia natureza da realidade. Se a información pode ser destruída, entón o universo non é determinista. O futuro non é totalmente determinado pelo presente. A historia non é reversible. E iso ten implicacións profundas para tudo, desde a flecha do tempo até o libre arbitrio. Estamos falando de questões fundamentais sobre como a realidade funciona. E non temos respostas. Entón, o que realmente está acontecendo dentro de un buraco negro? O que acontece no momento en que você cruza o horizonte de eventos? De acordo con a relatividade xeral, você non notaría nada de especial. O horizonte de eventos non é unha barreira física. É apenas un ponto de non retorno. Você pasaría a través dele e continuaría caindo en dirección á singularidade no centro. Mas de acordo con algunhas versões recentes da teoría cuántica, o horizonte de eventos debería ser unha parede de radiación de alta enerxía que te incineraría instantaneamente. Entón, qual é a correta? Non sabemos. Este é o terceiro beco sen saída. O paradoxo da información dos buracos negros, un problema que envolve as dúas teorías máis fundamentais da física e expoña a incompatibilidade profunda entre elas. Un problema que Stephen Hawking non conseguiu resolver, a pesar de dedicar décadas de súa vida a ele, un dos maiores físicos do século XX, un problema que continúa sen solución hoxe. 50 anos depois de Hawking publicar seu artigo seminal sobre radiación de buracos negros. Pense niso. Nos podemos detectar ondas gravitacionais de buracos negros colibindo a billóns de anos luz de distancia. Podemos tirar fotografías de buracos negros supermasivos no centro de outras galaxias. Podemos medir súa masa e rotación con precisión incrível. Mas non podemos responder a pregunta máis básica: o que acontece coa información que cae neles? Esta é a profundidade da nosa ignorancia. Você consegue imaginar cientistas admitindo iso públicamente? Agora vamos para o cuarto beco sen saída. Este é tal vez o máis fundamental de todos. É o problema da gravidade cuántica. A tentativa desesperada e até agora fracasada de unir a mecánica cuántica e a relatividade xeral nunha única teoría coherente. Imagine dúas persoas, cada unha falando un idioma diferente, tentando ter unha conversa. É máis ou menos iso. Estas dúas teorías simplesmente non conseguense comunicar. A mecánica cuántica goberna o mundo do extremamente pequeno. Átomos, partículas subatómicas, campos cuánticos. Ela describe como as partículas se comportan de maneira probabilística, existindo en superposicións de múltiplos estados até seren medidas. É unha teoría extraña e contraintuitiva, mas funciona perfeitamente. Prevé os resultados de experimentos con precisán de 15 casas decimais. É a teoría máis ben sucedida da historia da ciencia. A relatividade xeral, por outro lado, goberna o mundo do extremamente grande. Estrelas, galaxias, buracos negros. A estrutura en larga escala do universo. Ela describe a gravidade non como unha forza, mas como a curvatura do espazo-tempo causada pela presenza de masa e enerxía. É unha teoría linda e elegante. Súas previsões foron confirmadas inúmeras veces. Desde o desvío da luz das estrelas durante eclipses solares até a detección de ondas gravitacionais de buracos negros en colisão. Mas aquí está o problema. Estas dúas teorias são fundamentalmente incompatíveis. Quando você tenta combinar a mecânica quântica com a relatividade geral, você obtém infinitos, literalmente. As equações explodem e produzem resultados absurdos. Probabilidades maiores que 100%. Energias infinitas, sem sentido matemático completo. Isso nos diz que algo está profundamente errado. Uma ou ambas as teorias devem estar incompletas. Devem ser aproximações de algo mais profundo que ainda não entendemos. Físicos têm trabalhado neste problema há quase um século. Einstein passou os últimos 30 anos de sua vida procurando por uma teoria unificada. Ele falhou. Desde então, gerações inteiras de físicos brilhantes dedicaram suas carreiras a este problema.
Eles inventaron ideas incrivelmente sofisticadas. Teoría das cordas, gravidade cuántica en lazo, conxuntos causais, geometría non conmutativa. Cada unha destas abordaxes ten súas propias belezas matemáticas, cada unha oferece insights profundos. Mas neñuma delas foi comprobada experimentalmente. Neñuma delas produciu unha única previsión testável que pudese distinguilas. Na verdade, este é un problema aínda máis profundo. Algunhas destas teorías, particularmente a teoría das cordas, poden ser fundamentalmente non testáveis. Elas facen previsóns apenas en escalas de enerxía tan altas que nunca poderemos construir aceleradores de partículas poderosos o suficiente. Elas prevén fenómenos que só poderían ser observados perto do inicio do universo ou dentro de buracos negros, lugares e tempos aos quais nunca teremos acceso directo. Entón estamos presos. Temos dúas teorías maravillosas que funcionan perfeitamente en seus propios dominios, mas que se recusan a traballar xuntas. E todas as tentativas de casalas resultaron en teorías que non podemos testar. Este é o cuarto beco sen saída, un beco tan profundo que algúns físicos comezan a se preguntar se algún día vamos a ir dele. Se a gravidade cuántica é un problema que a mente humana simplesmente non é capaz de resolver. Considere isto. O comprimento de Planck é a menor escala de distancia que faz sentido físico. É de aproximadamente 1,6 veces 10 elevado a menos 35 metros. Para sondar esta escala directamente, precisaríamos de un acelerador de partículas do tamaño da Vía Láctea. Iso nunca vai acontecer. Entón, como vamos testar teorías de gravidade cuántica? Como vamos saber se estamos no camiño certo? Esta é unha crise non apenas da física, mas do propio método científico. Algúns físicos argumentan que debemos relaxar nosos padróns, que debemos aceitar teorías baseadas en súa beleza matemática e consistencia interna, mesmo que non posamos testalas experimentalmente. Mas iso é ciencia? Ou é apenas matemática? Ou tal vez sexa filosofía? Onde está a liña? E se a cruzarmos, aínda estaremos facendo física? Ou estaremos apenas facendo exercicios matemáticos elegantes, mas desconectados da realidade? Agora vamos para o quinto e último beco sen saída. Este é simultaneamente o máis obvio e o máis misterioso. É a flecha do tempo. O fato de que o tempo flúe apenas en unha dirección, do pasado para o futuro, nunca o contrario. Vosé embellece, vosé non rexuvenece. Ovos se quebran, eles non se remontan espontaneamente. Café quente esfría, ele non esquenta espontaneamente absorbendo calor do ar máis frío ao redor. Iso parece obvio, certo? É apenas como as coisas funcionan. Exceto que non há nada nas leis fundamentais da física que explique iso. As ecuaxóns da mecánica newtoniana funcionan igualmente ben para frente ou para atrás no tempo. As ecuaxóns do electromagnetismo son simétricas no tempo. As ecuaxóns da mecánica cuántica son reversibles. Até mesmo as ecuaxóns da relatividade xeral non facen distinción entre pasado e futuro. Entón, de onde ven a flecha do tempo? Por que o universo non funciona ao contrario? A resposta usual envolve a segunda lei da termodinámica. Entropía sempre aumenta. Desorden sempre aumenta. Os sistemas evolúen de estados ordenados para estados desordenados. Un ovo quebrado ten máis entropía do que un ovo inteiro. É por iso que ovos quebran mas non se remontan. Mas aquí está o problema. A segunda lei da termodinámica non é realmente unha lei fundamental. É unha lei estatística. Se você tivese un sistema con apenas algunhas partículas, podería facilmente velas evoluir para un estado de menor entropía, apenas por acaso. É perfeitamente posível, de acordo con as leis da física. É apenas extremamente improbável. Cando você ten sillóns de partículas, a probabilidade se torna tan pequena que nunca acontece na práctica. Mas en principio podería. Entón a flexa do tempo non é unha característica fundamental da realidade. É unha característica estatística de sistemas con moitas partículas. Mas entón, por que o universo comezou en un estado de baixa entropía? Por que o inicio do universo foi tan organizado e estruturado? Se o universo tivese comezado en un estado de alta entropía, entón non habería flexa do tempo. Non habería evolución. Non habería estrutura. Non habería vosé. Entón o verdadeiro misterio non é por que a entropía aumenta, é porque ela comezou tan baixa.
Roger Penrose calculou a probabilidade de o universo comezar no estado de baixa entropía que observamos. O número que ele obteve é tan pequeno que é esencialmente cero. 1 en 10 elevado a 10 elevado a 123. Este é un número tan absurdamente pequeno que non há palabras para descrevelo adecuadamente. É como gañar na lotería todas as semanas por trillóns de anos. Exceto que iso aínda sería infinitamente máis probável do que o estado inicial de baixa entropía do noso universo. Entón, o que está acontecendo? Por que o universo comezou de unha maneira tan especial e improbável? Algúns físicos invocan o principio antrópico. Claro que o universo comezou de unha maneira especial, porque caso contrario non estaríamos aquí para facer a pergunta. Mas iso non é realmente unha explicación, é apenas un recoñecimento do problema. Outros físicos propoen que tal vez existan moitos universos, cada un comezando con condicións iniciais diferentes, e non simplesmente estamos en un dos raros que comezou con baixa entropía. Mas iso é especulación pura. Non temos nenhuma evidencia de outros universos. E aquí está algo aínda máis extraño. Se você olhar para as ecuações fundamentais da física, não há nada que impeça o tempo de funcionar ao contrário. Você poderia ter um universo onde a entropia diminui em vez de aumentar, onde ovos se remontam espontaneamente, onde pessoas rejuvenescem, onde o futuro determina o passado, em vez do passado determinar o futuro. As leis da física permitiriam isso. Elas são perfeitamente simétricas no tempo. Então, por que não vivemos em tal universo? Este é o quinto beco sem saída, a flecha do tempo. Um dos fenômenos mais óbvios e familiares de nossa experiência diária. E ainda assim um dos mais profundamente misteriosos quando você olha de perto. Por que o tempo flui em apenas uma direção? Por que o universo começou em um estado de baixa entropia? Estas são perguntas que a física simplesmente não pode responder. Ainda não. Talvez nunca. Você percebe o padrão aqui? 5 problemas fundamentais. 5 becos sem saída. Matéria escura que não podemos detectar. Consciencia que non podemos explicar. Información de buracos negros que non sabemos para onde vai. Gravidade cuántica que non podemos unificar. Flecha do tempo que non podemos justificar. E todos eles teñen unha coisa en común. Eles expoen a incompletude profunda da física moderna. Eles mostran que a pesar de todos os nosos triunfos tecnolóxicos e sucesos teóricos, aínda existen buracos enormes en nosa comprensión da realidade. Mas aquí está o que é verdadeiramente fascinante. Estes non son apenas problemas isolados. Eles están todos conectados de maneiras profundas e misteriosas. A materia escura pode estar relacionada á gravidade cuántica. A consciencia pode ter conexóns con o colapso da función de onda. O paradoxo da información dos buracos negros está intimamente ligado á flecha do tempo. E todos eles nos dicen algo importante, que a física como a coñecemos está incompleta, que estamos perdendo algunha peza fundamental do quebracabeza. O que podería ser esa peza? Algúns físicos pensan que precisamos de unha revolución tan profunda cuanto a que Einstein trouxe con a relatividade, ou cuanto a que Heisenberg e Schrödinger trouxeron con a mecánica cuántica. Outros pensan que tal vez a resposta estexa en repensar conceitos aínda máis fundamentais. O que é espazo? O que é tempo? O que é materia? O que é información? Tal vez estas sexan as preguntas erradas. Tal vez precisemos de un framework conceitual completamente novo. E aquí está algo que raramente é discutido en público, mas que moitos físicos admiten en conversas privadas. Tal vez algúns destes problemas sexan insolúveis. Tal vez existan limites fundamentais para o que a mente humana pode compreender. Tal vez a realidade sexa máis extraña do que cualquier coisa que posamos imaginar. E tal vez nunca consigamos construir unha teoría completa e final do universo. Iso pode parecer pesimista, mas na verdade é profundamente libertador, porque significa que aínda há misterios genuínos para resolver, que a ciencia non está acabando, que há traballo real a ser feito, e que as descobertas máis importantes aínda están por vir. Cada un destes becos sen saída é unha oportunidade, unha chance de facer unha descoberta revolucionaria, de mudarnos a comprensión da realidade de maneiras que nin podemos imaginar agora. Pense nos xovens físicos que están comezando súas carreiras agora. Un deles pode ser o próximo Einstein, o próximo Hawking,
a pessoa que finalmente resolverá un destes problemas, ou talvez todos eles. E cando iso acontecer, cando finalmente entendermos a natureza da materia escura, ou da consciencia, ou da gravidade cuántica, o mundo vai mudar. Porque sempre que resolvemos un misterio fundamental sobre a natureza da realidade, novas tecnoloxías seguen, novas posibilidades se abren, novas fronteiras aparecen. A mecánica cuántica nos deu semicondutores e lasers e toda a revolución digital. A relatividade xeral nos deu navegación por satélite e entendimento dos buracos negros. O que virá cando resolvermos estes novos misterios? Computadores cuánticos que poden simular universos inteiros, tecnoloxías que manipulan a gravidade, maneiras de armacenar información que sobreviven até mesmo a morte térmica do universo. Nos simplesmente non sabemos, mas a historia suxere que será algo incrível. Entao da próxima vez que alguén te diser que a ciencia ten todas as respostas, lémbrese destes 5 becos en saída. Lémbrese que os maiores físicos do mundo están batendo a cabeza contra estas paredes a 100 anos. Lémbrese que 95% do universo é feito de coisas que non entendemos. Lémbrese que non sabemos o que é consciencia ou o que acontece dentro de buracos negros, ou como unirnos as dúas mellores teorías, ou por que o tempo flui en unha dirección. A física moderna non é un libro completo. É un libro con capítulos inteiros faltando, con páxinas en branco onde deberían estar as respostas máis importantes. E iso é ao mesmo tempo humillante e emocionante. Humillante porque nos lembra de cuán pouco realmente sabemos. Emocionante porque significa que aínda há moito a descobrir, que a aventura científica está lonxe de terminar, que os maiores misterios aínda están por resolver. Mas agora que vimos estes 5 becos en saída, há algo aínda máis perturbador que preciso te contar. Algo sobre o cual os cientistas raramente falan en público. Son os experimentos que fallaron. As teorías que parecían promisoras, mas desmoronaron sob escrutinio. As descobertas que foron anunciadas con fanfarra, mas depois silenciosamente retiradas. Porque a ciencia real non é a narrativa limpa e linear que vemos nos libros didáticos. É bagunzada, sella de becos en saída, repleta de fracasos. Vamos comezar coa materia escura. Você se lembra do experimento na Italia que mencionei? O detector de xenonio líquido que non encontrou nada? Ben, ese non foi o único fracaso. En 2016, un experimento nos Estados Unidos anunciou resultados aínda máis sensíveis. Localizado 1.600 metros abaixo da superficie, en unha mina de ouro abandonada en Dakota do Sul, 370 kg de xenonio líquido, os detectores máis sensíveis já construídos. E novamente, nada. Absolutamente nada. Mas aquí está a parte que eles non te contan. En 2018, un experimento italiano diferente afirmou ter detectado sinais de materia escura. Eles viron unha modulación anual nos seus detectores, exactamente o que sería esperado se a Terra estivese se movendo a través de un halo de materia escura. Foi unha descoberta enorme, potencialmente revolucionaria. Exceto que ningún outro experimento conseguiu replicarse os resultados, nen outros detectores ao redor do mundo. Entón, o que está acontecendo? Un experimento está vendo algo real que os outros non conseguen detectar? Ou están vendo un artefato, un erro experimental erróneamente interpretado como materia escura? Este debate continúa a máis de 20 anos. 20 anos, e aínda non temos resposta. Este é o tipo de discordancia embarazosa que raramente chega ás manxetes, mas que mantén os físicos acordados a noite. E non é apenas a materia escura. En 2014, un grupo de físicos anunciou que había detectado evidencias do período inflacionario do universo primitivo. Ondulações no tecido do espazo-tempo impresas na radiación cósmica de fundo. Foi anunciado como unha das maiores descobertas do século. Conferencias de imprensa foron realizadas. Mas entón outros grupos comezaron a analizar os dados máis cuidadosamente e descubriron que o sinal podería ser explicado inteiramente por poeira en nosa propia galaxia. O anuncio foi silenciosamente retirado. A descoberta do século evaporou. Você consegue imaginar como isso deve ter sido? Passar anos construindo um experimento, analisar meticulosamente os dados, acreditar que você fez uma descoberta histórica, anunciar ao mundo. E então perceber que estava errado? Que o que você pensou ser um vislumbre dos primeiros momentos do universo era apenas poeira interestelar?
Este é o lado da ciência que raramente vemos, o lado humano, onde cientistas brilhantes cometem erros, onde a pressão por publicar leva a anúncios prematuros, onde a competição por financiamento distorce incentivos. Agora vamos falar sobre a consciência. Lembra da teoria de Penrose e Hameroff sobre processos quânticos em microtúbulos? Bem, a maioria dos físicos pensa que está completamente errada. E eles têm boas razões. O cérebro é quente, é úmido, é barulhento. Estas não são condições onde efeitos quânticos delicados podem sobreviver. Efeitos quânticos requerem isolamento extremo do ambiente. É por isso que precisamos resfriar computadores quânticos a temperaturas próximas do zero absoluto. Em 2008, o físico Max Tegmark, da Universidade de Massachusetts, calculou quanto tempo estados quânticos coherentes poderiam sobreviver em microtúbulos. Sua resposta foi devastadora. Cerca de 10 elevado a menos 13 segundos. 1/10 de trilionésimo de segundo. Processos neuronais acontecem em escalas de tempo de milisegundos. Isso é 10 ordens de magnitude mais lento. Simplesmente não há tempo suficiente para efeitos quânticos desempenharem qualquer papel na cognição. Penrose respondeu. Ele argumentou que talvez existam mecanismos de proteção quântica desconhecidos no cérebro, que a evolução poderia ter encontrado maneiras de preservar coerência quântica mesmo em ambientes quentes e úmidos. Mas isso é especulação. Não há evidência para tais mecanismos. E a maioria dos físicos pensa que Penrose, a pesar de seu gênio em outras áreas, está simplesmente errado sobre isso. Mas então por que Penrose persiste? Por que um físico que ganhou o Prêmio Nobel continua defendendo uma teoria que a maioria de seus colegas rejeita? Talvez porque ele vê algo que os outros non ven. Ou talvez porque ás veces até mesmo os maiores cientistas se apegam a ideas alén do ponto onde as evidencias as apoiam. Esta é outra lição desconfortável sobre ciencia. Reputación e credenciais non garanten que você está certo. Einstein estaba errado sobre a mecánica cuántica. Newton estaba errado sobre a natureza da luz. Grandes cientistas cometen grandes erros. E o paradoxo da información dos buracos negros. Este ten súa propia historia de reviravoltas e erros. En 2012, Joseph Polchinski e seus colegas na Universidade da California en Santa Bárbara propuseron unha solución radical. Eles argumentaron que o horizonte de eventos debe ser unha cortina de fogo cuántico. Unha parede de radiación de alta enerxía que incineraría instantaneamente cualquier coisa que tentase cruzala. Iso resolvería o paradoxo da información, mas criaría un problema diferente. Violaría o principio da equivalencia de Einstein. A proposta xerou enorme controversia. Conferencias inteiras foron dedicadas a debatela. Centenas de artigos foron escritos. Algúns físicos pensaron que era genial. Outros pensaron que era absurdo. E aquí estamos máis de 10 anos depois, e aínda non temos consenso. Algúns físicos aínda acreditan na cortina de fogo. Outros a rexeitan completamente. Aínda outros propuseron modificacións e variacións. É un caos completo. E sabe o que é realmente frustrante? Probablemente nunca poderemos testar experimentalmente cualquier unha destas ideas. Buracos negros están moito longe. Son moito extremos. Nunca vamos poder enviar unha sonda para cruzar un horizonte de eventos e relatar de volta o que encontrou. Porque unha vez que cruza o horizonte, neñún sinal pode escapar. Por definición. Entón, estamos presos debatendo teorías que non podemos testar. Será que iso aínda é ciencia? Agora deixeme te contar sobre algo aínda máis extraño. En 1998, dois grupos independentes de astrónomos fixeron unha descoberta sorprendente. Eles estaban medindo distancias a supernovas distantes, tentando determinar a taxa de expansión do universo. E descubriron algo que ninguén esperaba. O universo non está apenas expandindo. Estás expandindo cada vez máis rápido. A expansión está acelerando. Iso non faz sentido. A gravidade debería estar desacelerando a expansión. Toda a materia no universo debería estar pusando tudo para atrás. Mas en vez diso, a expansión está acelerando. Como se houbese algunha forza misteriosa empurrando as galaxias para lonxe unhas das outras. Os astrónomos amaron esa forza de enerxía escura. E calcularon que ela constitúe cerca de 68% de todo o conteúdo de enerxía do universo. 68%. Deixe iso afundar por un momento.
Mais de 2/3 do universo é feito de algo que non entendemos absolutamente nada. Non sabemos o que é, non sabemos de onde ven, non sabemos por que ten exactamente a intensidade que ten. Se fose apenas lixeiramente máis forte, o universo teríase expandido tan rápido que galaxias nunca poderían terse formado. Se fose lixeiramente máis fraco, o universo podería ter colapsado de volta sobre si mesmo. É perfeitamente axustado, e non temos idea do porqué. Algúns físicos pensan que a enerxía escura é a enerxía do vacuo cuántico. O espazo vacío non é realmente vacío. Está xeio de flutuações cuánticas, pares virtuais de partículas constantemente surxindo e desaparecendo. E esas flutuações ten enerxía. Tal vez esa sexa a enerxía escura. Mas aquí está o problema. Cuando você calcula o valor esperado da enerxía do vacuo cuántico, você obteñe un número que é 120 ordens de magnitude maior do que o observado. 120 ordens de magnitude. Esta ten sido chamada de a pior previsão na historia da física. Então, o que está acontecendo? Por que a energia do vácuo é tão incrivelmente menor do que as previsões teóricas? Alguns físicos invocam o princípio antrópico novamente. Em um multiverso com diferentes valores de energia escura em diferentes regiões, apenas regiões com o valor certo permitiriam a formação de galáxias e vida. Então, claro que nos encontramos em uma região com o valor certo. Caso contrário, não estaríamos aqui para perguntar. Mas, novamente, isso não é realmente uma explicação. É apenas um reconhecimento de que temos muita sorte, ou que não entendemos algo fundamental. Você está começando a ver um padrão aqui? Em cada um destes problemas, quando cavamos mais fundo, encontramos mais mistérios, mais perguntas sem resposta, mais discordâncias entre cientistas, mais experimentos que fallam ou producen resultados contraditorios. A física moderna non é a estrutura sólida e confiável que parece ser de fora. É máis como un predio construído en fundações instáveis, funcionando por enquanto, mas con rachaduras visíveis, e ninguén sabe cuándo ou se vai desmoronar. E aquí está algo que realmente debería preocupar você. Existe unha posibilidade genuína de que algúns destes problemas sexan fundamentalmente insolúveis con nosos métodos actuais. Pense niso. A mecánica cuántica foi desenvolvida estudando átomos e fótons, coisas que podemos manipular en laboratorios. A relatividade geral foi desenvolvida observando planetas e estrelas, coisas que podemos ver a través de telescopios. Mas como vamos estudar coisas que non podemos ver nen manipular, como o interior de buracos negros, ou a natureza da consciencia, ou a estrutura do espazo-tempo en escalas de Planck? Tal vez precisemos de novas ferramentas, novas tecnologías, novos conceitos matemáticos, ou tal vez precisemos de algo aínda máis radical. Unha mudanza completa en como pensamos sobre ciencia, sobre o que constitúe evidencia, sobre o que significa entender algo. Porque os vellos métodos claramente non están funcionando para estes problemas. Você consegue imaginar como sería esa nova ciencia? En 2015, o filósofo da ciencia Thomas Kuhn tería completado 93 anos se aínda estivese vivo. Ele foi quen nos deu o conceito de mudanza de paradigma, a idea de que a ciencia non progride de forma suave e linear, mas sin a través de revoluções. Períodos onde o vello paradigma colapsa e un novo surxe para substituílo. Kuhn argumentou que iso aconteceu con Newton, con Einstein, con a mecánica cuántica, e dise que acontecería novamente. Estaríamos no limiar de outra mudanza de paradigma? Estarían estes 5 becos sen saída, sinalizando que o paradigma actual da física está se esgotando? Que precisamos de unha revolución conceitual tan profunda cuanto a que Einstein trouxe? Algúns físicos pensan que sin. Outros pensan que estamos apenas faltando algúns detalles técnicos, que tudo vai se encaixar con un pouco máis de traballo. Mas unha coisa é certa, algo ten que dar. Non podemos continuar indefinidamente con teorías que se contradicen, con experimentos que producen resultados inexplicáveis, con preguntas que non conseguimos responder. Agora deixeme te facer unha pregunta. Você axa que é posíbel que estexamos facendo as preguntas erradas? Que tal vez o problema non sexa encontrar respostas, mas sin reformular as preguntas. Pense na materia escura. Tal vez a pregunta non debería ser onde está a materia escura, mas sin por que achamos que ela debería existir en primeiro lugar.
Tal vez nosas teorías da gravidade estexan erradas de maneiras que nem imaginamos. Ou pense na consciencia. Tal vez a pregunta non debería ser como o cérebro produz consciencia, mas sin porque asumimos que consciencia é producida pelo cérebro. Ese a relación for diferente. Ese o cérebro for máis como un receptor do que un xerador. Ese a consciencia for unha propiedade fundamental do universo que o cérebro simplesmente sintoniza. Esas son ideas radicais, e a maioría dos cientistas as rexeitaría inmediatamente. Mas tal vez sexa exactamente ese tipo de pensamento radical que precisamos, porque o pensamento convencional claramente non está funcionando. 100 anos e aínda estamos presos nos mesmos becos sen saída. Tal vez sexa a hora de parar de bater a cabeza contra as mesmas paredes e comezar a procurar por portas. Há un físico na Universidade de Oxford chamado David Deutsch que ten ideas fascinantes sobre iso. Ele argumenta que o maior problema da física moderna non é falta de dados ou falta de matemática sofisticada, é falta de boas explicações. Temos teorías que facen previsões precisas, mas que non nos dicen realmente o que está acontecendo. Que non fornecen comprensión profunda. Deutsch usa o exemplo da interpretación de Copenhagen da mecánica cuántica, e a interpretación padrán ensinada na maioría dos cursos universitarios. Dis que partículas non traen propiedades definidas até seren medidas, que o ato de medición colapsa a función de onda e forza a partícula a escoller un estado definido. Mas o que significa iso realmente? O que é unha medición? Por que a observación debería ter ese poder máxico de colapsar funcións de onda? A teoría non dis. Apenas nos dis para calar a boca e calcular. Mas Deutsch argumenta que poderíamos facer mellor, que deberíamos buscar explicacións que realmente façan sentido, que conecten causas e efeitos de maneiras comprensíveis. E ele propón que a interpretación de moitos mundos faz exactamente iso. Nesta interpretación non há colapso de función de onda. En vez diso, cada medición divide o universo en múltiplos ramos. En un ramo, voceme de spin para cima. En outro ramo, voceme de spin para baixo. Todos os resultados posibles acontecen, apenas en diferentes universos paralelos. Iso parece maluco, con certeza, mas pelo menos fornece unha explicación mecanística. Non invoca procesos misteriosos de colapso. Non dá a consciencia un papel especial. Apenas dis que o universo segue súas ecuacións determinísticamente, e que o que parece ser aleatoriedade é apenas ignorancia sobre cual ramo do universo estamos. Moitos físicos odellan esta interpretación porque parece extravagante. Infinitos universos paralelos? Realmente? Mas Deutsch argumenta que é na verdade a interpretación máis simples, porque leva as ecuacións a serio sen adicionar procesos extras. E aquí está o ponto crucial. Se adotarmos a interpretación de moitos mundos, iso muda completamente como pensamos sobre algúns destes problemas. O paradoxo da información dos buracos negros, por exemplo. Tal vez a información non sexa realmente perdida, tal vez ela apenas vá para outros ramos do universo. O problema desaparece se você permitir que a información sexa distribuída a través do multiverso. Ou considere a flecha do tempo, porque o tempo parece fluir apenas en unha dirección. Tal vez porque a ramificación do universo cría unha estrutura asimétrica. Cada momento se divide en múltiplos futuros, mas há apenas un pasado. Esa asimetría de ramificación podería ser a orixen da flecha do tempo. Non precisaríamos apelar para condicións iniciais especiais ou leis termodinámicas. A dirección do tempo surxiría naturalmente da estrutura do multiverso. Agora, non estou dicendo que a interpretación de moitos mundos está correta. Honestamente non sabemos, e tal vez nunca saibamos, porque como você testaría a existencia de universos paralelos que non poden interasir con un oso. Mas o ponto é que diferentes maneiras de pensar sobre os mesmos problemas poden levar a insights diferentes. E tal vez sexa iso que precisamos. Non apenas máis dados, mas novas maneiras de pensar. Há outro físico que quero mencionar. Liz Molin no Instituto Perimeter no Canadá. Ele escreveu un libro en 2006 sobre os problemas da teoría das cordas. Moito controverso. Moitos físicos de cordas ficaron furiosos con ele. Mas ele levantou pontos importantes. Que a teoría das cordas consumiu a atención de millares dos físicos máis brillantes por 3 décadas. Que produciu 0 previsóns testáveis. Que pode ser fundamentalmente non testável.
e que iso representa unha crise para a física teórica. Smalling argumenta que deberíamos estar perseguindo abordaxes alternativas con máis vigor, como a gravidade cuántica en lazo, como a xeometría non conmutativa, como teoría das redes causais. Estas son todas tentativas de resolver o problema da gravidade cuántica sen cordas, e todas foron marginalizadas, porque a teoría das cordas dominou completamente o campo. Consumiu todos os recursos, todos os postos de traballo, toda a atención. E aquí está o que é realmente preocupante. Se você é un jovem físico hoxe e quer traballar en gravidade cuántica, basicamente precisa traballar en teoría das cordas, porque é onde están todos os postos de traballo, todas as bolsas, todo o prestixio. Abordaxes alternativas son vistas como marginais, arriscadas, matadoras de carreira. Entón você ten un efeito de autorreforzo. Todos traballan en cordas, o que significa que todas as mellores mentes están focadas nesa abordaxe. O que significa que ela progride enquanto outras abordaxes defiñan. Mas e se cordas for un beco sen saída? Entón teríamos desperdizado 3 décadas e o talento de millares de físicos brillantes. Smalling non está sozinho nesta crítica. En 2013, Peter Goit, da Universidade de Columbia, publicou un libro aínda máis duro sobre teoría das cordas. Ele argumenta que ela nem mesmo é errada, que seria melhor se fosse errada, porque então saberíamos descartá-la. Em vez disso, é tão flexível que pode acomodar praticamente qualquer observação, o que significa que não faz previsões reais. E uma teoria que não faz previsões testáveis não é ciência, é matemática. Talvez matemática bonita, mas não ciência. Agora, físicos de cordas obviamente discordam veementemente. Eles argumentam que a teoria fez previsões, como a holografia, como certas propriedades de buracos negros, que ela uniu com sucesso todas as forças da natureza, incluindo gravidade, em um framework matemático consistente, que é linda e elegante, e que talvez só precisamos ser mais pacientes. Que grandes avanços levam tempo. Mas quanto tempo? 3 décadas em uma única previsão testável? Quanto tempo mais devemos esperar? Mais 10 anos? Mais 50? Mais 100? Em algum momento, você tem que admitir que talvez esteja no caminho errado. Que talvez deveria tentar algo diferente. Mas aqui está o problema. A comunidade de física teórica investiu tanto em cordas que abandoná-la agora seria admitir que décadas de trabalho foram desperdiçadas. Então há uma tremenda inércia. Uma tremenda resistência a mudanças de direção. E isso nos traz de volta a questão fundamental: como a ciência realmente funciona. Na narrativa idealizada, cientistas seguen as evidencias aonde quer que elas leven. Teorías son testadas objetivamente. As que fallan son descartadas. As que pasan son mantidas. É un proceso racional e imparcial. Mas a ciencia real non é asín. É feita por humanos, con egos, con preconceitos, con carreiras a protexer, con investimentos emocionais en súas ideas, con presóns para publicar e obter financiamento e impresionar seus pares. E ás veces, esas presóns muito humanas distorcen o proceso. Teorías son mantidas alén do ponto onde as evidencias as apoian, porque son familiares, porque moitas persoas investiran súas carreiras nelas, porque admitir que estaban erradas sería doloroso demais. Este é o lado escuro da ciencia que raramente vemos, o lado humano, onde a psicoloxía e a socioloxía importan tanto quanto a lógica e as evidencias. Entón, que podemos facer sobre iso? Como podemos tornar a ciencia máis obxectiva, máis disposta a abandonar ideas que non están funcionando, máis aberta a abordaxes radicalmente diferentes? Honestamente non sei, mas recoñecer o problema xa é un comezo. Admitir que a ciencia non é o proceso perfeitamente racional que pretendemos que sexa, que está suxeita a todos os mesmos vieses e fallas que cualquier outro empreendimento humano. E tal vez iso signifique que precisamos mudar como facemos ciencia. Máis diversidade de abordaxes, menos consenso forzado, máis disposición para financiar ideas malucas, máis tolerancia ao fracaso, porque os maiores avanzos moitas veces vein das marxens, de persoas dispostas a desafiar a ortodoxía, a facer preguntas que todos os outros pensan seren estúpidas, a perseguir camiños que todos os outros abandonaran. Pense en Einstein.
Ele estava trabalhando em um escritório de patentes quando desenvolveu a relatividade especial. Ele era um outsider. Não fazia parte do establishment acadêmico. E talvez isso tenha sido uma vantagem, porque ele não estava investido nas velhas maneiras de pensar. Ele podia questionar suposições que todos os outros aceitavam como óbvias, como a simultaneidade absoluta, como o éter luminífero, como o espaço e o tempo absolutos. Ou pense em Barbara McClintock. Ela descobriu genes saltadores em milho na década de 40. Mas sua descoberta foi ignorada e ridicularizada por décadas, porque não se encaixava no paradigma dominante da genética molecular. Levou 40 anos para que seu trabalho fosse reconhecido. Ela ganhou o Prêmio Nobel em 1983, aos 81 anos de idade. Quantas outras Barbara McClintocks existem, cujo trabalho revolucionário é ignorado porque desafia o consenso dominante? E aqui está algo verdadeiramente perturbador. Quanto mais sofisticada se torna a ciência, mais difícil fica para outsiders fazerem contribuições. Einstein podia desenvolver a relatividade com caneta e papel. Qualquer pessoa inteligente com formação adequada poderia. Mas hoxe, para trabalhar na fronteira da física teórica, você precisa de doutorado de uma universidade de élite. Precisa de pós-doutorados en instituições prestigiadas. Precisa de financiamento de axencias gubernamentais. Precisa de aceso a supercomputadores. O campo ficou profissionalizado, institucionalizado. E iso ten vantaxes, mas tamén ten custos. Un dos custos é que pensamento verdadeiramente radical fica máis difícil, porque para chegar á posición onde você pode facer pesquisa de fronteira, você precisa pasar por un longo proceso de socialización. Você aprende o que son preguntas aceitáveis, o que son métodos aceitáveis, o que son respostas aceitáveis. Você internaliza as normas do campo, e esas normas poden cegar você para posibilidades que están fora do paradigma dominante. Entón, talvez precisemos encontrar maneiras de manter espazo para outsiders, para persoas que non pasaron pela socialización completa, para ideas que parecen malucas a primeira vista, porque ás veces as ideas malucas son as certas, e as sensatas son as erradas. A historia da ciencia está cheia de exemplos diso, de descobertas que parecían absurdas no momento, mas que acabaron revolucionando nosa compreensón do mundo. Déixeme te dar un exemplo concreto. En 1982, Alain Aspect, na Universidade de París-Sul, realizou un experimento que finalmente testou as desigualdades de Bell. Lembra que mencionei John Bell antes? En 1964, ele probou matematicamente que nenhuma teoría de variáveis ocultas locais podería reproducir todas as previsões da mecánica cuántica. Iso significaba que você podería facer un experimento para testar se o mundo é realmente tan extraño quanto a mecánica cuántica diz que é. O experimento de Aspect fez exactamente iso. Ele criou pares de fótons entrelazados e mediu súas polarizacións en diferentes ángulos. E descubriu que os resultados violaban as desigualdades de Bell. O mundo é realmente tan extraño quanto a mecánica cuántica diz. Non há variáveis ocultas locais. Partículas entrelazadas realmente influencian umas ás outras instantáneamente a través de distancias arbitrarias. Esta é unha das descobertas máis profundas da física moderna e rendeu a Aspect o Premio Nobel de Física en 2022. Mas aquí está o que é fascinante. Aspect non estaba tentando probar que a mecánica cuántica estaba certa. Ele estaba genuinamente tentando testar se ela estaba certa. Ele manteve unha mente aberta. Estaba preparado para aceitar cualquier resultado que o experimento producise. E esa abertura mental é exactamente o que a ciencia precisa. Non presuposto sobre cuál debe ser a resposta, mas genuína curiosidade sobre cuál é a resposta. Infelizmente, esa atitude fica máis rara a medida que os campos amadurecen. Quando você investiu décadas em uma teoria particular, fica cada vez mais difícil manter objetividade sobre ela. Você começa a ver o que espera ver, a interpretar resultados ambíguos de maneiras que favorecem sua teoria, a descartar evidências contrárias como provavelmente erros experimentais. Isso é natureza humana. E é por isso que a ciência precisa de jovens pesquisadores, com mentes frescas, sem investimentos emocionais nas velhas teorias, dispostos a questionar tudo. Agora deixe-me te contar sobre algo que aconteceu recentemente que ilustra perfeitamente estes problemas.
Em 2020, um grupo de físicos afirmou ter encontrado evidências de uma nova partícula fundamental, algo que poderia ser matéria escura. O anúncio gerou enorme excitação. Finalmente, depois de décadas de busca, evidências diretas de matéria escura. Mas então outros grupos começaram a olhar os dados mais cuidadosamente. E descubriram problemas. Possíveis erros na análise estatística. Possíveis fontes de ruído que não foram adequadamente contabilizadas. O resultado? O anúncio foi qualificado. Então silenciosamente retirado. Mais uma descoberta potencialmente revolucionaria que evaporou sob escrutinio. Você pode imaginar a decepción dos pesquisadores? Eles provavelmente acreditaban xenuinamente que habían encontrado algo. Eles non estaban tentando enganar ninguén. Mas o desexo de facer unha grande descoberta pode distorcer seu xulgamento. Pode facer você ver padróns onde soa ruído. Pode facer você subestimar incertezas. E o problema é amplificado pela maneira como a ciencia moderna funciona. A presión para publicar, a presión para obter financiamento, a presión para facer descobertas sensacionais que xamen a atención da media. Todas esas presóns empurran na dirección de anuncios prematuros, de interpretacións optimistas de dados ambiguos, de exagerar a importancia de seus resultados. Como consertamos iso? Algunhas persoas argumentan que precisamos mudar os incentivos, parar de recompensar pesquisadores apenas por publicar en revistas de alto impacto, comezar a recompensar tamén a abertura e a reprodutibilidade, comezar a punir pesquisadores que facen afirmacións grandiosas que depois non resisten ao escrutinio. Mas iso é máis fácil dizer do que facer, porque en última análise, a ciencia é feita por humanos, e humanos responden a incentivos. Tal vez a resposta sexa cultural. Precisamos construir unha cultura científica onde admitir erro é visto como forza, non fraqueza. Onde mudar de opinión face a novas evidencias é celebrado, non ridicularizado. Onde a incerteza é abrasada, non escondida. Onde facer preguntas difíceis é valorizado, mesmo se as respostas sexan desconfortáveis. Mas existe algo aínda máis profundo que precisamos discutir. Algo que vai ao corazón destes 5 becos sen saída. É a questão da propia realidade. O que é real? Esta parece unha pregunta filosófica, mas na verdade é unha questão física fundamental. E diferentes interpretacións da física moderna dan respostas radicalmente diferentes. Na física clásica, a resposta era obvia. Realidade é o que está lá fora, independente de nós. Obxetos traen propiedades definidas, posición, velocidade, masa. Esas propiedades existen quer ollemos para elas ou non. Nosa observación apenas revela o que já estaba lá. Este é o realismo ingenuo, e é así que a maioría das persoas pensa sobre o mundo. Mas a mecánica cuántica destruiu completamente esta visão. De acordo con a interpretación padrón, partículas non teñen propiedades definidas antes da medición. Elas existen en superposicións, en múltiplos estados simultaneamente. É apenas cando medimos que a función de onda colapsa e a partícula escolle un estado definido. Entón nosa observación non apenas revela a realidade, de alguma forma cría a realidade. Iso parece loucura e ten implicacións profundamente perturbadoras. Significa que a realidade, en algún sentido fundamental, depende da observación. Que non há un mundo objetivo lá fora independente de nós. Que nós, de alguma forma, participamos da criación da realidade a través do ato de observación. Einstein odiaba iso. Ele famosamente preguntou se a Lúa deixa de existir cando non ollamos para ela. Segundo a interpretación de Copenhagen, a resposta non é obvia. Claro, a Lúa non está en unha superposición cuántica, é un obxeto macroscópico, mas en principio, se você pudese isolar completamente a Lúa de todas as interaccións con o ambiente, ela entraría en unha superposición. Só existiría como unha nebulosa de probabilidades até que alguén a observase. Mas aquí está onde as coisas fican realmente extrañas. O que conta como observación? Precisa ser unha consciencia, un ser humano, ou cualquier sistema físico serve. A interpretación de Copenhagen non dá unha resposta clara. E iso levou a algunhas persoas a suxerir que a consciencia desempeña un papel fundamental na física, que é a consciencia que colapsa a función de onda, que sen consciencia
O universo sería apenas unha vasta superposición de todas as posibilidades. Esta idea é chamada de colapso inducido pela consciencia, e a maioría dos físicos a rexeita como pseudociencia. Mas algúns físicos serios a levan a serio, como Henry Stapp na Universidade da California en Berkeley. Ele argumenta que a consciencia debe ser incorporada na estrutura fundamental da mecánica cuántica, que non podemos continuar tratándoa como un epifenómeno sen importancia. E aquí está algo fascinante. Se a consciencia realmente colapsa a función de onda, iso podería explicar por que temos experiencias subjetivas, porque há algo que é como ser vosé. Porque a consciencia non sería apenas un subproduto da computación cerebral, sería un componente necesario da realidade física. Sería o que transforma potencialidades cuánticas en realidades actuais. Iso é especulación selvaxen? Absolutamente. Non há evidencia sólida para iso. Mas é o tipo de pensamento radical que tal vez precisemos. Porque tal vez a consciencia e a física non sexan dois dominios separados que precisan ser conectados. Tal vez sexan dois aspectos da mesma coisa. Dúas maneiras de ollar para a mesma realidade subyacente. Agora vamos voltar á materia escura. Lembra que eu dixe que ela constitúe 85% de toda a materia no universo? Ben, existe unha posibilidade aínda máis extraña que algúns físicos comezaron a considerar. E se a materia escura non for materia de xeito neñún? E se for algo completamente diferente? Como información? Ou como estrutura espacial? Ou como algo que nem temos conceitos para descrever aínda? En 2010, Erik Berlind, na Universidade de Amsterdam, propós unha idea radical. Ele argumentou que a gravidade non é unha forza fundamental, é unha propiedade emerxente, algo que surxe de consideracións termodinámicas e teoría da información. Como a temperatura emerxe do movimento aleatorio de moléculas, a gravidade emerxiría da forma como a información é distribuída no espazo. Se Berlinde estiver certo, entón non precisamos de materia escura. Os efeitos que atribuímos á materia escura serían apenas manifestacións desta gravidade emerxente. Serían características inevitáveis de como a información se comporta en larga escala. Mas aquí está o problema. A teoría de Berlinde faz algunhas previsións que non corresponden ás observacións. Entón, ou a teoría está errada, ou está incompleta, ou as observacións están sendo mal interpretadas. E iso nos leva a unha pregunta aínda máis profunda. O que é información? Na física clásica, información non é física. É apenas unha descrición abstrata de sistemas físicos. Mas en física cuántica e teoría da información moderna, información parece ser máis fundamental. Parece ter propiedades físicas reais. Pode ser almacenada, procesada, transferida. Até mesmo parece ter enerxía e entropía asociadas a ela. Algúns físicos argumentan que a información é a coisa máis fundamental que materia, máis fundamental que enerxía, que o universo no nivel máis básico é feito de información. E materia e enerxía son apenas diferentes maneiras de organizar e procesar esa información. Iso é chamado de física da información, e estáse tornando cada vez máis influente. Se a física da información estiver correta, iso mudaría completamente como pensamos sobre estes 5 becos en saída. A materia escura podería ser un padrón particular na distribuición de información. A consciencia podería ser un tipo especial de procesamento de información. O paradoxo da información dos buracos negros sería sobre preservar padróns informacionais a través de transformacións extremas. A gravidade cuántica sería sobre como a información se comporta en escalas de Planck. E a flecha do tempo sería sobre a virezón na cual a información flui. Tudo se resume a información. Mas entón surxe a pregunta: información sobre o que? Se a información é fundamental, non pode ser información sobre outra coisa. Tería que ser apenas información pura, padrón puro, estrutura pura, sen un substrato material subyacente. Apenas relacionamentos, apenas diferenzas, apenas distincións. Iso parece abstrato demais para ser real? Tal vez, mas lémbrese de que a física moderna xa está xeia de conceitos abstratos que se tornaron centrais para a nosa comprensión da realidade. Como campos, non son feitos de nada, apenas permellan o espazo. Ten enerxía e momentum. Poden oscilar e ondular, mas non son feitos de substancia material,
Son abstraccións matemáticas que se tornaron físicas. Ou considere o espazo-tempo. Non é un palco pasivo onde eventos acontecen. É unha entidade dinámica que pode curvar e ondular e até mesmo rasgar. Mas de que é feito? Non é feito de nada. É apenas geometría. Relacionamentos entre eventos, distancias e ángulos. Completamente abstrato. E aínda así, completamente real. Entón tal vez non debésemos nos surpreender se a física última acabar sendo aínda máis abstrata. Tal vez realidade no nivel máis profundo sexa pura matemática, pura información, pura estrutura. E todas as coisas concretas que experimentamos, partículas e campos e forzas, sexan apenas padróns nesa estrutura subxacente. Apenas maneiras pelas quais a matemática fundamental se manifesta. Esta idea é chamada de universo matemático. Foi popularizada por Max Tegmark do MIT. Ele argumenta que noso universo non é descrito pela matemática. Ele é matemática, non há nada por trás das ecuações. As ecuações son tudo o que existe. Toda estrutura matemática consistente existe en algún sentido. E nós habitamos unha desas estruturas. Iso parece maluco? Absolutamente. Mas teño unha vantaxe. Explica por que a matemática é tan eficaz en descrever a natureza. Non é porque inventamos unha linguaxe inútil, é porque a natureza literalmente é matemática. Estamos descubrindo a estrutura matemática da cual facemos parte. Estamos dentro da matemática tentando entender a matemática. Se iso estiver certo, entón preguntas como por que esas leis da física e non outras perden o sentido. Todas as leis matemáticas posíveis son realizadas en algún lugar. Todas as estruturas matemáticas existen. Nós simplesmente estamos en unha delas. E ela ten que ter propiedades que permitan observadores complexos como nós existiren. Caso contrario, non estaríamos aquí para preguntar. Mas iso levanta unha nova pergunta perturbadora. Se todas as estruturas matemáticas existen, o que determina cual delas experimentamos? Por que esta en particular? A resposta usual é o principio antrópico novamente. Estamos nesta porque é unha que permite nosa existencia. Mas iso parece insatisfactorio. Parece unha non resposta. Parece admitir que é algo que a física non pode explicar. E tal vez ese sexa o ponto. Tal vez haxa limites fundamentais para o que a física pode explicar. Non por causa de limitacións prácticas, mas por causa de limitacións lóxicas. Porque en última análise, para explicar algo, você precisa explicalo en termos de outra coisa. Mas entón você precisa explicar esa outra coisa, e você obtén unha regresión infinita. En algún momento você ten que parar. En algún punto, você ten que aceitar algo como dado, como axiomático, como non requerendo explicación ulterior. Os físicos moitas veces soñan con unha teoría final, unha teoría de tudo, que explicaría todas as forzas e partículas e constantes fundamentais, que respondería todas as preguntas. Mas mesmo se conseguísemos tal teoría, aínda habería preguntas en resposta. Por que esas ecuacións e non outras? Por que esa matemática particular? Por que alguma coisa existe en vez de nada? Estas son preguntas que a física sociña nunca poderá responder, porque son questões sobre a propia existencia da física, sobre por que a un universo resido por leis físicas. E você non pode usar física para explicar por que a física. Iso sería circular. Entón, en algún sentido fundamental, sempre haberá misterio. Sempre haberá algo alén da compreensón. Algúns físicos achan iso frustrante, outros achan libertador. Eu tendo para o segundo campo, porque significa que a ciencia nunca terminará. Sempre haberá preguntas para facer, sempre haberá misterios para sondar, sempre haberá espazo para maravillamento e espanto e admiración. Entón voltamos ás 5 paredes. Materia escura, consciencia, información en buracos negros, gravidade cuántica, flecha do tempo. Son becos sen saída? Ou son portais para algo máis profundo? Tal vez ambos. Tal vez sexan lugares onde o paradigma actual da física quebra, onde precisamos de novos conceitos, novas ferramentas, novas maneiras de pensar. E tal vez a solución non veña de onde esperamos, non dos grandes laboratorios ou das universidades de élite, mas de alguén pensando de maneira diferente. Alguén vendo padróns que outros perderon. Alguén facendo conexóns inesperadas entre campos aparentemente non relacionados.
A historia está cheia de tais exemplos, e probablemente haberá máis. Agora déixeme te facer unha pergunta final. Depois de tudo que discutimos, como você se sente sobre a ciencia? Máis confiante ou menos? Eu espero que non sexa neñún dos dois. Eu espero que você se sinta máis sabio. Porque entender os limites do coñecimento é unha forma de sabedoría. Saber o que você non sabe é máis valioso do que achar que sabe tudo. A física moderna nos deu poderes incríveis: computadores, internet, medicina moderna, viaxe espacial, enerxía nuclear. Todos baseados en nosa comprensión das leis fundamentais da natureza. E iso é incrível. É un triunfo do intelecto humano. Mas non debemos deixar ese suceso nos cegar para o que aínda non sabemos, para os misterios profundos que permanecen. Porque no final, estes 5 becos en saída non son fallas da física, son sinais de que aínda há traballo a facer, que o universo aínda ten segredos para revelar, que a aventura continúa. E tal vez sexa iso que é máis emocionante. Non o que sabemos, mas o que aínda non sabemos. Non as respostas que temos, mas as preguntas que aínda estamos descobrindo como facer. Entón, da próxima vez que você ollar para o seu noturno, lémbrese: 95% do universo é feito de coisas que non entendemos. Temos teorías que funcionan incrivelmente ben, mas que no fundo sabemos que son incompletas. Temos preguntas que nem sabemos como comezar a responder. E iso é bon, iso é excitante. Iso significa que há aínda máis maravillas esperando para serem descobertas. A física non está quebrada, está incompleta, e tal vez sempre estará. Porque cuanto máis aprendemos, máis percebemos cuanto non sabemos. Cada resposta abre 10 novas preguntas, cada solución revela 10 novos misterios. É un proceso sen fin, unha jornada infinita. E nós temos a sorte de estar vivos en un momento onde podemos facer parte dela. Os 5 becos sen saída que discutimos hoxe non son o fin da historia, son apenas o comezo. Son desafíos para a próxima xeración de físicos. Problemas que van requerer novas ideas, nova creatividade, nova coraxen para cuestionar o que todo mundo aceita como verdade. E cando foren resolvidos, se foren resolvidos, o mundo vai mudar de maneiras que nem podemos imaginar. Porque iso é o que a física faz. Ela muda nosa compreensão do que é posível. E cando nosa compreensão muda, tudo máis muda xunto. Newton nos deu un universo mecánico. Einstein nos deu espazo-tempo curvo. A mecánica cuántica nos deu incerteza fundamental. O que a próxima revolución vai tracer? Non sabemos, mas será incrível. E tal vez você faza parte dela. Tal vez você sexa a persoa que vai resolver un destes problemas. Ou tal vez você sexa a persoa que vai facer a pregunta certa que leva a outra persoa á solución. Ou tal vez você apenas sexa alguén que aprecia a maravilla e o misterio de tudo iso. Alguén que olla para o universo con espanto e curiosidade. Alguén que entende que non saber todas as respostas non é unha fraqueza. É unha oportunidade. Entón manteña a súa curiosidade viva. Continúe facendo preguntas. Continúe cuestionando. Continúese maravillando. Porque é así que a ciencia avanza. Non a través de persoas que teñen todas as respostas, mas a través de persoas que teñen todas as preguntas e que non teñen medo de perseguilas, mesmo cuando levan a lugares extraños, mesmo cuando desafían tudo que achábamos que sabíamos. Especialmente entón. Os 5 becos sen saída da física non son sinais de falla, son sinais de fronteira, lugares onde noso coñecimento termina e o misterio comeza. E é exactamente neses lugares que as maiores descobertas están esperando. É exactamente neses lugares que o futuro da física será escrito. Por persoas corallosas o suficiente para entrar no descoñecido. Por persoas curiosas o suficiente para facer preguntas imposíveis. Por persoas humildes o suficiente para admitir cando non saben. E tal vez no final, esa sexa a lição máis importante. Que a ciencia non é sobre ter todas as respostas. É sobre estar confortável con non saber, sobre abrazar a incerteza, sobre encontrar beleza no misterio, porque o universo é máis extraño e máis maravilloso do que cualquier coisa que posamos imaginar, e aínda estamos apenas comezando a arrañar a superficie. Mas antes de encerrarmos, há máis unha coisa crucial que preciso te contar, unha sexta parede. Un problema que é tan fundamental que nem sempre é recoñecido como problema.
É a questão do axuste fino. O fato de que as constantes fundamentais da natureza parecem perfeitamente ajustadas para permitir a existência de vida complexa. E ninguém sabe por quê. Deixe-me te dar alguns exemplos concretos. A constante de estrutura fina determina a força da interação eletromagnética. Seu valor é aproximadamente 1 sobre 137. Se fosse apenas 4% diferente, a química como a conhecemos seria impossível. Carbono não seria estável. Não haveria moléculas complexas. Não haveria vida. Ou considere a força nuclear forte. Ela mantém prótons e nêutrons unidos no núcleo atômico. Se fosse 2% mais fraca, os únicos núcleos estáveis seriam hidrogênio. Sem elementos pesados, sem química interessante, sem vida. Se fosse 2% mais forte, todo o hidrogênio teria sido consumido no Big Bang. Sem hidrogênio, sem água. Sem água, sem vida. Ou a diferença de massa entre prótons e nêutrons. É minúscula, apenas 1,3%. Mas se fosse ligeiramente diferente en cualquier direção, átomos estáveis não poderiam existir. Se nêutrons fossem muito mais pesados, decairiam rápido demais. Se fossem muito mais leves, prótons decairiam. De qualquer forma, sem átomos, sem moléculas, sem vida. E há dúcias de outros exemplos. A taxa de expansão do universo, a densidade de matéria escura, a força da energia escura, a temperatura da radiação cósmica de fundo. Todas parecen perfeitamente axustadas. Mude cualquier uma delas, mesmo que lixeiramente, e o universo sería estéril. Sen estrelas, sen planetas, sen vida. Apenas hidrogenio frío espallado a través de un vacío escuro. Ou tal vez un colapso instantáneo de volta en unha singularidade. Entón, por que noso universo ten exactamente os valores certos para todas esas constantes? Existen 3 posíveis respostas, e todas son problemáticas. A primeira é sorte. Pura coincidencia cósmica. Aconteceu de termos exactamente os valores certos. Esta resposta é insatisfactoria porque as probabilidades son astronómicas. É como xogar un dardo en un mapa do universo e acertar un átomo específico en unha galaxia específica. Posíbel? Sin. Probábel? Absolutamente non. A segunda resposta é o multiverso. Se existen infinitos universos con diferentes valores para as constantes fundamentais, entón claro que nos encontramos en un con os valores certos. Porque só universos con os valores certos poden producir observadores como nós. Este é o principio antrópico novamente, mas empujado até seu limite lógico. E teño un problema. É completamente non testável. Nunca podemos observar outros universos por definición. Entón non é realmente unha explicación científica. É máis unha admisión de derrota. A terceira resposta é design, que as constantes foron asustadas propositalmente por alguma inteligencia superior, por Deus, ou por simuladores de computador, ou por algo máis. Mas iso apenas empurra o problema un nivel para atrás. Quen criou o Criador? De onde ven as leis que gobernan o Criador? E estamos de volta ao mesmo problema de regresión infinita. Entón, nenhuma das 3 respostas é satisfactoria, e aínda asín, unha delas debe ser verdadeira. Ou tal vez haxa unha cuarta opción que ninguén pensou aínda, unha maneira completamente diferente de pensar sobre o problema que disolve a questão ao invés de respondela. Mas por enquanto, estamos presos. Mais un beco sen saída, máis unha parede contra a cual a física está batendo. E aquí está algo que debería te facer pausar. Cuanto máis aprendemos sobre o universo, máis improbável nosa existencia parece. Cada nova constante fundamental que descobrimos é outro número que precisa estar exactamente certo. Cada novo mecanismo físico que entendemos é outro proceso que precisa funcionar perfeitamente. As probabilidades fican menores e menores. O misterio fica máis profundo e máis profundo. Algúns físicos achon iso profundamente perturbador. Outros achon reconfortante. Algúns ven evidencia de propósito. Outros ven apenas sorte extraordinaria. Aínda outros ven evidencia de que estamos facendo as preguntas erradas de alguma forma. Que há algo fundamental sobre nosa maneira de pensar sobre física que está nos levando ao erro.
Déixeme te contar sobre un físico chamado John Wheeler. Ele foi mentor de Richard Feynman e traballou no proxecto Manhattan. Nas últimas décadas de súa vida, ele se tornou obcecado con questões profundas sobre a natureza da realidade. Unha de súas ideas máis extrañas era chamada de universo participatorio. Ele argumentaba que o universo non existe de forma independente de observadores, que de alguma forma, observadores son necesarios para trazer o universo á existencia. Iso parece loucura? Wheeler tiña argumentos para apoialo, baseados na mecánica cuántica e no principio antrópico. Ele argumentaba que observadores cuánticos no presente poderían afetar o pasado a través do que é chamado de escolla retardada. Que nosa observación nose podería literalmente determinar o que aconteceu billóns de anos atrás, que o universo primitivo existía en superposición até que observadores evoluíron e colapsaron a función de onda retroactivamente. A maioría dos físicos pensa que Wheeler foi lonxe demais, que ele comezou a filosofar alén do que a física realmente apoia. Mas Wheeler non era un maluco. Ele era un dos maiores físicos do século XX, e ele estaba tentando resolver o mesmo problema que estamos discutindo. Como o universo pode ser tan perfeitamente asustado para producir observadores? Tal vez, Wheeler pensou, porque os observadores son necesarios para que o universo exista en primeiro lugar. É unha causalidade circular. Observadores crían un universo cría observadores. Iso resolve o problema? Honestamente non sei. Mas é o tipo de pensamento radical que tal vez precisemos. Porque todas as abordaxes convencionais chegaron a becos sen saída. Entón tal vez precisemos repensar suposicións aínda máis básicas, como causalidade, como tempo, como a relación entre observador e observado. Agora quero falar sobre algo que conecta todos estes problemas. É a questão da emergencia. Como propiedades complexas emerxen de regras simples. Como o todo pode ser máis do que a soma das partes. Esta questão aparece en todos os 5 becos en saída que discutimos, e tal vez sexa a sabe para todos eles. Pense na consciencia. Neuronios individuais non son conscientes, son apenas células, procesando sinais químicos e eléctricos. Mas cando você xunta 86 billións deles en padróns específicos, de alguma forma emerxe consciencia. Experiencia subxetiva. Qualia. Como? Ninguén sabe. Este é o problema de emergencia para consciencia. Ou pense en temperatura. Moléculas individuais non teñen temperatura. Temperatura é unha propiedade emerxente que só faz sentido para grandes coleccións de moléculas. É unha medida de seu movimento medio. Mas você non pode apontar para cualquier molécula individual e dizer que ela ten temperatura. A propiedade emerxe do colectivo. Ou pense na vida. Moléculas individuais non están vivas. Carbono non está vivo. Hidroxenio non está vivo. Oxixenio non está vivo. Mas cando você os organiza en padróns específicos, metabolismo emerxe. Replicación emerxe. Evolución emerxe. Vida emerxe. Como? A través de organización complexa e feedback loops e autocatalise. Mas os detalles de como propiedades emerxentes surxen de componentes non vivos aínda son misteriosos. E aquí está o ponto crucial. Tal vez a gravidade sexa emerxente. Tal vez a materia escura sexa emerxente. Tal vez o tempo sexa emerxente. Tal vez até o espazo sexa emerxente. Tal vez no nivel máis fundamental, tudo que existe sexa algo moito máis simples. Como información, ou como relacionamentos puros, ou como matemática pura. E todas as propiedades que observamos, masa e enerxía, e forzas e partículas, emercen de padróns nesa coisa fundamental. Se iso estiver certo, entao estamos facendo a pergunta errada cando perguntamos cual é a teoría final. Porque pode non haber componentes fundamentais, pode non haber partículas básicas das quais tudo é feito. Pode ser apenas padróns, estrutura, organización, emergencia todo o camiño para baixo. E emergencia todo o camiño para cima tamén. Esta é unha idea profunda, e se for verdadeira, muda tudo. Porque significa que non podemos entender a física fundamental apenas quebrando coisas en pedazos cada vez menores. Eventualmente alcanzamos un nivel onde non há máis pedazos, apenas relaxóns, apenas padróns, apenas emergencia. E nese nivel, as preguntas que facemos ten que mudar. En vez de preguntar de que as coisas son feitas, preguntamos como os padróns se organizan.
En vez de preguntar quais son as partes fundamentais, preguntamos quais son os principios organizadores fundamentais. É unha mudanza de ontoloxía, de substancia para estrutura, de ser para tornarse, de partículas para procesos. E tal vez sexa esa mudanza que precisamos para resolvernos os 5 becos en saída. Tal vez a materia escura non sella unha partícula, mas un padrón de organización espacial. Tal vez a consciencia non sella producida pelo cérebro, mas sella un padrón de procesamento de información que o cérebro exemplifica. Tal vez a información en buracos negros non sella destruída, mas transformada en padróns que non recoñecemos aínda. Tal vez a gravidade cuántica non sella sobre cuantizar a gravidade, mas sobre entender como a geometría espacial emerxe de relações cuánticas. E tal vez a flecha do tempo non sexa fundamental, mas emerxa da maneira como padróns se desenvolven. Iso son especulações? Claro, mas son especulações fundamentadas en desenvolvimentos reais na física teórica, como a correspondencia holográfica, como o entrelazamento cuántico, como a termodinámica de buracos negros, como geometría emergente. Todas esas ideas apontan unha mesma dirección, en dirección a unha física onde estrutura e padrón e relación son máis fundamentais do que substancia. Déixeme te contar sobre un experimento fascinante que foi feito en 2015. Pesquisadores na Universidade de Viena criaron un sistema cuántico onde podían controlar o entrelazamento entre partículas e descubriron algo surpreendente. O propio espazo parecía emergir do padrón de entrelazamento. Onde había moito entrelazamento, o espazo parecía menor. Onde había pouco entrelazamento, o espazo parecía maior. Como se a geometría espacial non fose fundamental, mas emergisse da estrutura de conexões cuánticas. Se isso estiver certo, e é uma grande se, então o espaço em si não é uma coisa. É um padrão de relações. É emergente. E se o espaço é emergente, então talvez o tempo também seja. Talvez a própria arena onde a física acontece não seja fundamental. Talvez surja de algo mais profundo. Algo que não é espacial nem temporal. Algo para o cual nem temos palabras aínda. E se chegarmos a ese nivel de compreensão, então a física como a coñecemos terá que ser completamente reformulada. Non será máis sobre obxetos se movendo a través do espazo ao longo do tempo. Será sobre algo máis fundamental. Padróns de información evoluindo de acordo con principios que aínda non entendemos. Será unha revolución tan profunda quanto a que Einstein iniciou, ou tal vez aínda máis profunda. Mas chegaremos lá? Honestamente non sei. Tal vez sim, tal vez non. Tal vez o problema sexa moito difícil para mentes humanas. Tal vez precisemos de inteligencia artificial para nos axudar. Ou tal vez precisemos de unha nova especie de humanos con capacidades cognitivas aprimoradas. Ou tal vez apenas precisemos de tempo. De xerações e xerações de físicos construindo sobre o traballo uns dos outros. Resolvendo pedazos do quebra-cabeza. Até que finalmente a imaxen completa emerxa. O que sei é isto. Os 5 becos en saída que discutimos hoxe non son o fin da física. Son sintomas de que estamos no limiar de algo novo. De que o vello paradigma está esgotando seu potencial. De que precisamos de novas ideas. E esas novas ideas virán, porque sempre ven. A historia da ciencia é unha historia de revoluções. De vellos paradigmas sendo substituídos por novos. E non unha razón para pensar que paramos agora. Entón, en cuanto concluímos esta xornada a través dos misterios máis profundos da física moderna, quero deixalo con unha pergunta. Non unha pergunta sobre física, mas unha pergunta sobre você. O que você fará con este coñecimento? Como ele mudará a maneira como você ve o mundo? Como ele afetará súas escollas, súa curiosidade, súa humildade diante do descoñecido? Porque no final, ciencia non é apenas sobre entender o universo. É sobre entender noso lugar nele. Sobre recoñecer que somos parte de algo vasto e misterioso. Algo que está alén da comprensó completa. E aínda sin algo que podemos sondar, que podemos investigar, que podemos gradualmente iluminar coa luz da razón. E tal vez esa sexa a mensaje máis importante. Que non saber non é fraqueza, é oportunidade. Cada pregunta sen resposta é un convite para pensar máis profundamente, para imaginar máis amplamente, para cuestionar máis corasosamente. Os 5 becos en saída da física non son sinais de falla,
son sinais de posibilidade, de potencial, de aventura aínda por vir. Entón continúe curioso, continúe questionando, continúe maravillado. E quen sabe, tal vez un día você sexa a persoa que resolve un deses problemas. Ou tal vez você inspire a alguén que o fará. Ou tal vez você simplesmente viva a súa vida con unha apreciación máis profunda do misterio e da beleza do universo. Cualquer unha desas coisas sería valiosa. Cualquer unha delas faría do mundo un lugar mellor. E lémbrese sempre. A física pode ter becos sen saída, mas a curiosidade humana non te. Pode haber limites para o que podemos saber, mas non há limites para o que podemos preguntar. E no final, son as preguntas que importan máis, porque son elas que nos mantén buscando, que nos mantén crecendo, que nos mantén humanos. Entón, da próxima vez que você ollar para as estrelas, non pense apenas sobre o que sabemos. Pense sobre o que non sabemos. Pense sobre os misterios que permanecen. Pense sobre as preguntas que aínda están esperando para serem feitas. E sorría, porque você vive en un universo sello de maravillas. Un universo que aínda ten segredos para revelar. Un universo que nunca deixará de sorprendelo. Se você apenas mantiver os ollos abertos, e a mente curiosa, e o corazón maravillado. Os 5 becos en saída da física son apenas o comezo. A verdadeira aventura está apenas comezando. E você ten a sorte de estar vivo para testemuñala, para participar dela, para facer parte dela. Entón aproveite. Questione tudo. Aceite nada pelo valor nominal. E nunca pare de se maravillar con o extraordinario universo no cual nos encontramos. Porque no final, é esa capacidade de maravillamento que nos torna verdadeiramente humanos, que nos conecta con algo maior do que nós mesmos, que dá significado a nosa breve existencia neste vasto cosmos. E iso, tal vez, sexa a descoberta máis profunda de todas, non sobre o universo, mas sobre nós mesmos. Que somos capaces de facer preguntas imposíveis, de soñar con respostas imposíveis, de buscar compreensón onde non há garantía de encontrala. Iso é o que nos torna especiais. Non noso coñecimento, mas nosa busca por coñecimento. Non nosas respostas, mas nosas preguntas. Non nosa compreensón, mas nosa humildade diante do que non compreendemos. Entón continúe buscando, continúe preguntando, continúe maravillado. E veixe que eses 5 becos en saída da física sexan non obstáculos, mas trampolíns. Non fins, mas comesos. Non derrotas, mas desafíos. Porque é asín que a ciencia avanza, é asín que a humanidade crece, é asín que transformamos misterio en comprensión. Un paso de cada vez, unha pregunta de cada vez, unha maravilla de cada vez. E aquí está unha última coisa que quero compartillar con você. Unha historia que encapsula tudo o que discutimos. É sobre un experimento que foi realizado en 2019. Un experimento que fallou espectacularmente, mas que nos ensinou algo profundo sobre os limites do coñecimento. Un grupo de físicos na Alemanha construíu o que eles chamaron de detector definitivo de materia escura. Custou 200 millóns de euros, levou 15 anos para construir. Usaba tecnoloxía que nunca había sido tentada antes. Estaba enterrado 3 kilómetros abaixo da superficie sob os Alpes. Era cercado por camadas e camadas de blindaxen para filtrar toda a radiación de fundo posível. Era sensível o suficiente para detectar unha única partícula de materia escura atinxindo unha vez por ano. Os físicos tiñan certeza de que funcionaría. Eles habían feito todos os cálculos, testado todos os componentes, simulado cada escenario posível. E cando finalmente ligaron, esperaron ver sinais de materia escura inmediatamente. Mas non viron nada. Absolutamente nada. Durante 5 anos o detector funcionou perfeitamente. E durante 5 anos detectou 0 partículas de materia escura. Você pode imaginar a frustración? O desapontamento? A sensación de que tal vez estivesen perseguindo algo que non existe? Mas aquí está a parte interesante. A ausencia de detección era en sí mesma información valiosa, porque excluía unha vasta gama de teorías sobre o que a materia escura podería ser. Restrinxía as posibilidades, empurraba o campo en novas direccións, e os físicos perceberon algo profundo, que ás veces fallar en encontrar algo é tan importante cuanto encontralo. Que resultados negativos son dados reais. Que non saber é un tipo de coñecimento, é negativo, mas aínda é coñecimento.
porque agora sabemos onde non procurar. Sabemos o que a materia escura non é, e iso nos aproxima de descobrir o que ela é. Esta historia ilustra perfeitamente o que tentei comunicar neste roteiro inteiro, que a ciencia non é unha marcha triunfal de descoberta en descoberta, é unha xornada tortuosa a través do territorio do descoñecido, con moitos becos en saída, moitos pasos en falso, moitas ideas que parecían boas, mas acabaron erradas. E iso está ben, porque é asín que progredimos, a través de tentativa e erro, a través de persistencia diante do fracaso, a través de humildade diante da complexidade. Os 5 becos en saída que exploramos hoxe son exactamente iso, lugares onde a física actual non funciona, onde nosas teorías quebran, onde nosas ferramentas son inadecuadas, mas non son fracasos finais, son indicadores, apontando para onde precisamos de novas ideas, onde precisamos de novas abordaxes, onde precisamos de novas preguntas. E aquí está algo que realmente me enche de esperanza. Cada xeración de físicos pensa que está perto de entender tudo. Newton pensou iso, Maxwell pensou iso, Einstein pensou que estaba cuásela. E cada xeración foi probada errada. Mas non porque eran estúpidos, porque o universo é máis profundo do que cualquer un imaginou. Cada camada que descascamos revela outra camada embaixo. Cada resposta que encontramos abre 10 novas preguntas. Entón tal vez nunca cheguemos ao fin. Tal vez sempre haberá máis misterios. Sempre haberá máis preguntas. Sempre haberá máis becos en saída para explorar. E sabe de unha coisa? Eu acho iso lindo. Porque significa que a aventura nunca termina. Que sempre haberá algo novo para descobrir. Que sempre haberá maravillas esperando. Pense nos jovens que están entrando na física agora. Eles creceron en un mundo onde o modelo padrón da física de partículas está completo. Onde o bosón de Higgs foi descoberto. Onde ondas gravitacionais foron detectadas. Onde buracos negros foron fotografados. Eles poderían pensar que tudo importante xa foi descoberto, que chegaron tarde demais, mas estarían completamente errados. Porque os problemas máis profundos e máis importantes aínda están abertos. Aínda non sabemos o que é 95% do universo. Aínda non sabemos como unirnos as dúas mellores teorías. Aínda non sabemos o que é consciencia. Aínda non sabemos por que o tempo flui en unha dirección. Aínda non sabemos por que as constantes fundamentais têm os valores que têm. Estes problemas são tão difíceis quanto qualquer coisa que Einstein ou Newton enfrentaram. Talvez mais difíceis. E aqui está o que é verdadeiramente emocionante. As ferramentas que temos agora são incrivelmente mais poderosas do que qualquer coisa que gerações anteriores tiveram. Temos detectores que podem ver partículas individuais, telescopios que podem ver o universo primordial, computadores que podem simular galaxias inteiras, aceleradores que podem recriar condiciones do Big Bang, satélites que podem medir ondulaciones no tecido do espazo-tempo. Temos ferramentas que Newton e Einstein só poderían soñar. Mas máis importante do que as ferramentas son as ideas. E as ideas non requeren equipamento caro. Einstein desenvolveu a relatividade con nada alén de seu cerebro e unha caneta. Hawking fez algunhas de súas descobertas máis importantes en cuanto estaba quase completamente paralizado. As ideas ven da mente, e mentes creativas existen en todos os lugares, en todas as culturas, en todas as clases sociais, en todos os géneros, en todas as etnías. Entón tal vez a próxima revolución na física veña de onde menos esperamos, de alguén que crese en circunstancias difíceis, mas teña unha mente brillante, de alguén que ve padróns que outros perderon porque olla de unha perspectiva diferente, de alguén que faz conexóns inesperadas porque ten formación en campos diferentes. A historia está xella de exemplos de como diversidade leva a avanzos, e precisamos de toda a diversidade que pudermos obter para resolver estes problemas imposíveis. Porque eles son imposíveis. Con os paradigmas actuais, con as ferramentas conceituais actuais, con as suposicións actuais. Mas imposível non significa imposível para sempre. Significa imposível agora. Significa que precisamos de algo novo. Un novo insight, unha nova perspectiva, unha nova maneira de pensar. E esas coisas ven cando menos esperamos, de lugares inesperados, de persoas inesperadas. Entón, se você é joven e pensa en estudar física,
Non deixe que alguén te diga que todos os problemas importantes ya foron resolvidos. Eles non foron. Os problemas máis importantes aínda están abertos. E precisan de mentes frescas. Mentes que non están presas aos vellos paradigmas. Mentes que poden pensar diferente. Que poden imaginar o imposível. Que poden cuestionar o incuestionável. E se você non vai estudar física, aínda pode participar desta aventura. A través de curiosidade, a través de apoio á ciencia, a través de educación científica, a través de apreso pelo método científico, a través de resistencia á pseudociencia e ao pensamento máxico, a través de exixir que tomadores de decisión leven a ciencia a serio, a través de votar en persoas que financiarán pesquisa básica, a través de ensinarse aos fillos a valorizar coñecimento e evidencia e raciocinio lóxico. Porque a ciencia non é algo que algúns especialistas facen en laboratorios isolados. É parte de nosa heranza cultural compartillada. É unha das maiores conquistas da humanidade. É nosa mellor ferramenta para entender o mundo. E todos nós temos interese en seu suceso, porque as descobertas que ven da ciencia básica eventualmente transforman o mundo. De maneiras que non podemos prever. De maneiras que melloran vidas. De maneiras que expanden posibilidades. Pense en como o mundo mudou no último século. Avións, antibióticos, computadores, internet, enerxía nuclear, viaxe espacial, resonancia magnética, secuenciamento de DNA. Todas esas tecnoloxías vieron de pesquisa básica en física e química e bioloxía, de persoas facendo preguntas fundamentais sobre como a natureza funciona. Sen nenhuma aplicación práctica en mente, apenas curiosidade pura. E esa curiosidade mudou tudo. Entón, cando investimos en resolver os 5 becos en saída da física, non estamos apenas satisfacendo curiosidade intelectual. Embora iso por si só valería a pena. Estamos investindo no futuro. Estamos criando as condicións para a próxima revolución tecnolóxica, para descobertas que nem podemos imaginar agora, para posibilidades que nosos netos considerarán obvias, mas que para nós parecen ficción científica. E finalmente, há algo profundamente humano en tudo iso. En facer preguntas sobre o universo, en buscar comprensión, en non aceitar respostas fáceis, en persistir face ao misterio, en permanecer curioso e maravillado e humilde diante da vastidão e complexidade da realidade. Iso é o que nos torna especiais como especie. Non nosa forza, non nosa velocidade, mas nosa curiosidade, nosa criatividade, nossa capacidade de nos maravilhar. Os 5 becos sem saída da física que exploramos hoje são monumentos a essa capacidade humana. São lugares onde chegamos aos limites do conhecimento e não desistimos, onde batemos contra paredes e procuramos portas, onde encontramos mistérios e abraçamos ao invés de fugir, onde admitimos ignorância não com vergonha, mas com excitação, porque cada confissão de ignorância é uma promessa. A promessa de que há mais para aprender, mais para descobrir, mais maravilhas esperando. Então, enquanto você segue sua vida, leve isso com você. A lembrança de que vivemos en un universo misterioso, que 95% dele é descoñecido, que nosas mellores teorías ten buracos fundamentais, que as questões máis profundas permanecen sen resposta e que iso non é motivo para desespero, é motivo para celebración. Porque significa que a historia non acabou. A aventura continúa. O misterio permanece. E todos nós temos o privilexio de facer parte dela.